Vamos a falar con Ángel ahora. Como estás, Ángel? Bueno, ben. Tócache. Ben. Tócache. Estás sin reloxo, estás ben, cómodo. estou ben, estou ben. Mellor así, desconectado. Imos a lembrar quen é Ángel. Ángel é un home que nos chega desde Rianxo, ten 65 anos e está divorciado. Di que lle custa habituarse a estar só. Ángel, ves o programa, despois de 10 anos só, e aseguras que non ter compañía mesmo che afecta no teu día a día. Sí, ao ter compañía, pois sí. Que é no que che afecta, Ángel? Pois chegas á casa e non tens con quen falar, solamente ver a televisión, e teño un perriño pequeno, pero non é igual. Esta situación agravouse aínda coa perda de túa nai recentemente. Sí, claro. Non? Hai 6 meses, Golpe 7 duro. meses. Hai canto tempo, perdón? 7 meses. 7 meses. Iso acabou de rematar a faena. Sí, ainda por encima. Dende esa non levantas cabeza. Bueno, pois non moito. Era un dos temas que me decía Ángel antes de entrar, decíasme, é que se me sacades o tema de miña nai, igual me emociono. Eu dicía, che, Ángel, as emocións tamén a veces hai nas que sacar para fora. Tamén. É unha nai, Ángel. Sí. Pero tía agora está sacando forzas para estar aquí. Efectivamente, afectouche esa perda e afectouche a xubilación tamén. Sí, tamén un pouco. Porque estaba mío traballando, pero o xoi baixou e non tuve que jubilarme. Mira, volves a repetir cousas que moitos dos nosos convidados repiten cando se sentan aí, que é non ter con quen falar, a miña compañía é o meu animal que teño na casa, xubilome e de repente quedo sen vida, prácticamente. Claro. Claro, sin vida, non, home, que teño os amigos, vou a partida, tomar café, pasear o can, Pero, ir á discoteca, bailar, cenar. pero, Ángel, faltache algo importante. Home, claro. Tiveches 4 relacións ao longo da túa vida, non? Sí. Podes resumilas? Home, primeiro foi primeiro foi unha chavala de Noia, e aí tardamos un ano, falando, daquela tiña 18 anos, ou 19, non sei, Sí. ao final non pudo ser, porque me dixo de casarnos con 18 anos. Non pudo ser. Con 20 anos tes outra relación, non? A 20 anos foi cando encontrei a miña ex, A túa ex. cando tuve 2 fillos maravillosos, estou orgulloso deles. Claro. Home, E logo outros 2 intentos de relación, pero que non chegaron a nada. non chegaron a nada. Coméntanos, ademais, que a ti gustache estar sempre ocupado. Home, claro, se non estás ocupado, Con que che gusta estar ocupado? En que ocupas o teu pois tempo? co can, pasear cos amigos, tomar café, limpiar a casa, fregar, facer de comer, así, etc. Porque eso para as mulleres que estean dubidando en chamar ou non ao programa, ti eres totalmente independente, fastes ti as cousas todas da casa. Sí, claro. Fago todo eu, fago de comer, cenar, pois eu dixen antes, pasear o can e tomar café cos amigos, xogar a partida. Limpias, fregas. Todo, sí. Agora estás xubilado, o sea, a túa situación, despois de 40 e pico de anos, 41 anos 41 traballando. anos, sí. A que te dedicaches? A miña ex, tuvamos unha empresa de camións, e traballei na Puebla 41 anos. Tiña 2 camións, metía un chofer, eu andaba co outro. E ao final acabaches nun bar, Sí, eu ahora montou o ao meu fronte dun bar. meu pai e a miña nai, e aos 10 anos a miña nai pus un poquinho mal, entón collémolo a miña ex, mas eu. E aí te xubilas. E Xubilo. agora, despois de 40 e pico de anos aí traballando duramente, dis que te levantas pola mañá que non sabes que facer. Non, que facer, sí, porque vou pasear o can e tomar café. Pero haberá que facer algo máis que pasear o can e tomar café. Estar con meus amigos, xogar a partida, facer de comer. Aí falta algo. Falta algo, falta unha compañía. Aí falta algo. Falta unha compañía. A ver se encontramos aquí. Falta alguén que lle dea Imos intentalo. que lle dea intentado. ese empurrón que precisas Xa. na túa vida. Claro, a ver se encontramos aquí. E ademais, dísnos que che gustaría algo formal. Home, claro, a miña Explícanos da ahora iso. non estamos para andar xogando. Non é como tendo 20 anos. Agora ten que ser unha cousa algo formal, non? Coñecerse pouco a pouco. Pouco a pouco, sí, con empresas, que as presas nunca van a ningún sitio. Aí. A ver se... Pero se despois as cousas van ben, indo pouco a pouco ao principio, non te importaría ter unha convivencia. Non, non importaría. Eso é bo aclaralo. Home, claro. Vale?
E hoxe estás aquí porque ti toma a decisión de vir onda nós para buscar esa compañía que precisas. Haberá quen pense, pero a súa idade, Ángel pode ir perfectamente de discotecas. Sí, pero... Pero ti tes claro que na discoteca non vas a topar o que estás buscando. No, Por qué? Porque fui unha alumna varias veces, a Seoane, a Paulino, a Paulino quedou moi longe. O Carballiño. O sea, pero pensas que nese ambiente está moi ben para pasalo ben, pero non para topar esa parella para toda a vida, non? No, se fun varias veces no. É que moitos tanto en Paulino como na Luna, encontraron se fían, parece, pero para mí non é... Non é moito o teu ambiente. Non é moito o meu ambiente, non. Claro, non é unha opción onde ti vexas que podrías topar esa compañeira para ir coñecendo pouco a pouco e que che encamiñe un pouco a túa vida. Mira, ti dis que estás aquí, ademais, co apoio dos teus fillos, non, Ángel? Sí, estou co apoio dos meus fillos. Creo que, ademais, un deles foi o que che dou así un pequeno empurrón para... Sí, está aí sentado no... Que che dixo o teu fillo? Eu falei, chamei por teléfono, Alex, mira, chamei a tal sitio, vale, pois vamos, vai, e íamos. É moi importante ter o apoio dos fillos, Sí, é moi importante, Porque hai algunhas persoas que se sentan aí, como estades e vos, e que lle gustaría telo, pero, bueno, que tampouco ximos a criminalizar, cada un ten as súas cousas, non? Home, claro. Pero ter ese apoio e ese amor aí ao lado, pois xa che dá un pouco máis de ir para adiante, non, Ángel? Sí, claro. Imos a coñecerte un pouco mellor, vale? Porque ti, decía eu, ves desde Rianxo, pero imos concretar, ves desde Araño. Sí. E ali presumides de que? Presumides de Hórreo. De Hórreo, que é o máis grande do mundo. Mira, aí temos Hórreo, porque hai quen pensa que... Ese. Mira, estábamos na reunión de Escaleta esta mañán e había aí un debate entre o de Carnota, o de Lira, o de Araño... O de Lira, o de Carnota é un poquinho, un centímetro máis pequeno. Un centímetro? No, un centímetro. Bueno. Hai que volver a medir. No, está comprobado. Se non pregunte en Google... Non, falta preguntarlo, que eso está recoñecido oficialmente. Xa está. De que o... pasa que o de Carnota está un poquinho máis limpo que o do Araño, pero... Hai que coller a desbrozadora e poñerse a limpiar un pouco eso, Mira, teu pai era empresario, decíasnos, non? De que era empresario teu pai? Bueno, tuvo 2 camións, é máis o bar que fixeron, traballou na Puebla moito tempo, e despois foi cando me compramos nosos camións e tamén traballamos na Puebla. E tua nai bastante tiña con ocuparse da casa. Sí, e despois montaron o bar e quedou no bar. E despois se enfermou e foi cando collemos nós, a miña irmá. Despois imos aí, imos ir pouquiño a pouco, pero encántame isto que nos dis de que grazas ao cariño que ti vías que se tiñan teus pais, aprendiches tamén de aí o que era o amor e o que era namorarse. Sí, claro. Claro, de xoven hai que... Normal, cando son unha chica, pois enamorste dela. Claro, escoita, pero o que eu me refiro, que igual me expliquei mal, é que antes, ao mellor, moitos pais dáballe como vergoña amosarse cariñosos diante dos fillos. Non foi o teu caso? No. Ni problema ningún. Te vías como teus pais se daban abrazos? Sí. É máis que quíanse moito. Tu vestes moita sorte. Sí, gracias a Dios, sí. Claro. E a escola que tal, Ángel? Na escola estuve no Araño hasta os 10 anos, depois fun para Rianxo, hasta aí. Pero fostes un bo estudante ou non? Bueno, había que ir, pero estudiar non me gustaba moito. Non é como os rapazes, os rapazes son moi inteligentes, os dous. Saben cada un 4 idiomas, a rapaza é psicóloga, fai teatro, e o rapaz é ingeniero. Bueno, estou moita suerte, estou moi orgulloso con eles. Estás moi orgulloso dos teus fillos, pero Ángel, que se está emocionando, e non pasa nada por emocionarse, porque estar sentado aí é de valentes, Ángel. Como? Estar sentado aí como estás ti é de personas valentes. Home, claro. Porque ti que estamos repasando a túa vida, tamén tuvestes momentos duros. Home, claro, como todos. Na túa vida. E agora queres ser feliz. A ver, podemos ser, bueno, feliz son a miña maneira, non? Ter con quen selo. Ter con quen selo, exactamente. E pasear, cenar, bailar, onde se fa a falta. Ou quedar na casa, ou... Gracias. E como te dixen antes de empezar, emocionarse ata é bonito, Ángel. Home, claro. Porque estamos sacando sentimentos para fora. Que ás veces intentamos ser duros e non fai falta. No. Ao contrario.
Se hai que chorar, chórase, emocionase. E vese que eres un home sensible. Sí, bastante sensible. Necesitas que che damos un pulo, eh? Sí. Público, un aplauso, por favor. Moitas gracias. Imos a intentalo. Imos a intentalo, Ángel. A ver que pasa. Estabas aí no cole, dicindo que non che gustaba moito estudiar, No. pero os recreos encantaban, Ángel. Home, só era o fútbol, como todos. Pero estudiar non me gustaba moito. Pero os deberes levábalos feitos. Sí. Quen os facía? Fosía, eu sei, como podía. Algo vez copiaba. De quen copiabas? Porque o maestro confiaba moito en nós e deixaba ali os exámenes todos en da mesa e no recreo, bumba. Ah, entonces eras pillo. Home, mas non era o sol, eran moitos, Ah, era des pillos. Moitos. Bueno, que non nos deixaran riba da mesa. Exactamente. Tamén era xogar a pillería. Home, claro. Claro. Tan pronto marchaba, bumba. Pero teus pais aínda che deron outra oportunidade. Confiaban en que ti seguiras estudiando. Sí, pero eu non... Que pasou con 15 anos? Non querían que estudiara, pero eu non quise, non quería. Pero que esforzo fixeron teus pais? Contanos. Sí, quería meterme nun aquel, en un privado, pero todo eso, pero non... Antes de gastar os cartos é mellor deixalo. Pero chegastes a ir a un colexio privado? Sí, ali a Santiago medio ano, un ano, pero non. Non era o teu? Non era o meu. Arrepínteste, Ángel? Non estou repitindo nada. Depois collín a empresa que a miña Antes deso, antes de chegar aí, xa que nos quedou claro que o de estudiar non era o teu, pero as festas sí que eran o teu. E dinos, Ángel, que ahora vas nos ter que explicar eso. Antes poñían mellor música que ahora. Sí, nos anos 80, así, para min, era música, había sala de festas, música salsa, todo eso. Ahora máis ben é rock, todo eso, non? E non che gusta o rock? Ahora non estou para dar deso. como que non? Pero vai para gustos. Non me considero vello, que é un chaval aínda. Tes 65 anos. Pero Claro. vai para gustos. Ti crees que a xente de agora, a xente nova de agora, lle gusta ou lle gustaría a música que nos gustaba a nós? Seguramente non. Hombre, claro, seguramente non. Entón, aquí Seguramente cos non. tempos. Pero eu respeto a todo o mundo, Hai que respetar a todos. Tío, que tes é a nostalgia daqueles tempos nos que, Xa. primeiro, eras mozo e, segundo, había aqueles locais de baile, aquelas salas de festas, Sí.